Pasaron un gañoto nun repolo, viñeron os rapaciños, levaron o gañoto de polo. E esa da vendima que se cantaba pola época da vendima, por aquí. E traballaba todo o mundo nas viñas? Ui, marca ahora, porque ahora hai tratores, pero antes a xente había que limar, botar uns culeiros que había grandes, enchelos e os homens que avisámonos para a carretera, e si non me acordo a mí. Mamá, hai un culeiro. Unha camioneta cargábase a súa dun camión. Chamaban a camioneta de Roque. A camioneta de Roque, por qué? Porque o dono chamábase Roque. E que era o único que tiña camioneta? Mira tú. Pero o me dicito que foi un taxi, pero aquele era unha camioneta, como un camión, só que chamaba a camioneta de Roque. Entón, puñemos os culeiros, derríamos os culeiros e íbamos pousando todos na... Culeiros de 80 kilos, eh? Pero culeiros que son? Caldeiros, cubos? Son feitos de madeira de, como se chaman, de castaños. Pipotes? Non, son culeiros. Nunca viste son culeiros? Son así redondos e por encima unha boca grande como se fora un sombrero. Son tecidos. Tipo unha cesta, non? Sí, pero grande, grande. Cuando vas a su lado, alto. Os homens puñen un mulito, erguíase un culeiro e levaban un mulito hasta os sitios tiñen que pousarlo para levar a súa boca. ¿Ves? Pues me quedé... Era que tiene que pisarse as uvas cos pés. Sí. Me encanta. Pois eu pisei moitas uvas pisei. Va a ser claro, ahora existe, ahora non é... Era grandes, e viñan as uvas congeladas, e quedaban os pés engrandecidos no alto do... Seguro. Mira, pero e vos pisades as uvas? Pero un poquinho de uvas, a escrujadora fai todo. Claro. Pero para que les fagan un chiste, písenas. No, casi tamén písenos os tres. O sea, que bañan os tres, como os dos... E agora pisadas con botas. No, non pisas así. Porque eu pisei as grandes. Pero non, mérito é pisalas cos pés descalzos. Sí, No, unha cuba grande, e ao mellor estabas así, pisando e estabas así. era baixo e baixo. E alguén cantaba algunha canción mentres a xente pisaba? Non. Non, porque traían as uvas, vaciaban las... Aí non había tempo de cantigas, non? Era na viña, cando encontrabas a xente. Que se truxar? Bueno, Pois aquí vos era típico. O aturuxo, sabes que o aturuxo? Aquí encontramos, ela tamén nos sabe. Porque Sí, pero non xa teño moitos anos. Mira, e vos los tres sabedes o que é un aturuxo? Vos los tres? Un aturuxo. É facer así. igual tamén me fai. Ala, Eso é os indios. eso fan os indios. Porque se sinto pasar os datos, que va. A mellor andaba nunha viña a miña forma, sendo con 14 anos, xa teño 60, tengo unha broma. Andar con 14 anos vendimando, a mellor andando lameiros de pastora. Já andábamos a monte de 20 personas, a parte os homes. Unha cantaba unha cousa, outra cantaba outra, pero ahora iso xa non existe. Pero mira, podedes tamén escoitar, sería estupendo escoitar, si, Brais? Ela tiene casa mínima cun cubo, yo me quisera. Un caldeiro yo me quisera.